40 agresores sexuais que se viron beneficiados con la ley do solo sí es sí. Estamos falando dunha rebaixa de 65 anos de condena e hoxe, se estamos en Ourense, é porque deses 40 agresores, 9 son na provincia de Ourense e deses 9, 3 están na rúa. A verdade é que non se pode soportar tanta ignominia, non podemos soportar que o goberno de Pedro Sánchez xa non só rectifique, que sería o seu, senón que o que queremos é que lle pida perdón ás víctimas.